Bos Profesor. días, boas tardes. Son Gabriel Ridoval, profesor da Universidade de Wisconsin en Milwaukee. En primeiro lugar, quero agradecer aos organizadores deste evento de coloquio Estados Unidos-Galicia o convite para estar aquí hoxe. Eu pertenzo a un deses grupos de galegos que estamos aquí nos Estados Unidos. Falo hoxe desde Wisconsin, moi perto de Chicago, onde está o organizador deste evento. E vou falar dunha realidade que é só unha pequena área de toda esa engranaxe de influencias, relacións que existen entre Galicia e os Estados Unidos. É a área académica na que eu desenvolvo a miña actividade profesional e da que vou falar hoxe aquí. Por tanto, a miña intervención estará centrada no mundo académico con algunhas pequenas pinceladas relacionadas coa comunidade galega nos Estados Unidos, pero que simplemente servirán para establecer o contexto desta presentación. Por tanto, cinxidos a esas orixes dos estudos galegos nos Estados Unidos, é coñecido hoxe que esas orixes, como tales estudos galegos, non como inmigrantes, senón como estudos galegos, proceden da fuxida do franquismo, desa barbarie que asolou España nos anos 30, e da que escaparon diferentes académicos, intelectuais e artistas galegos que encontraron refuxio nos Estados Unidos, unha democracia que o golpe de Estado de 1936 coutou a Galicia e a España dunha forma absolutamente dramática. Ese dramatismo levou a persoas como Emilio González López, como Xosé Rubia Barcia, como Ramón Martínez López ou como Ernesto Guerra da Cal, acabaron sendo 4 referentes académicos do hispanismo e do lusitanismo nos Estados Unidos. Tamén levou a artistas ou a persoeiros que hoxe recordamos principalmente como artistas, pero que tiveron tamén un papel académico nos Estados Unidos, como foi o caso de Eugenio Granell. Emilio González López era un persoeiro moi distinguido na República Democrática de España previa ao golpe de Estado, e acaba instalándose en Nova York. O seu labor foi moi destacado e ten diferentes frontes que poderíamos mencionar aquí. Foi durante unha década aproximadamente director dos cursos de linguas de Middlebury College, os cursos de verán, onde acudiría durante varios anos Ramón Piñeiro, a finais dos anos 60. Emilio González López era director deses cursos naquela altura. Quero me referir tamén a Xosé Rubia Barcia polo seu tamén moi destacado perfil intelectual e polo feito de ser, como a min, originario da vila de Mugardos, onde ambos nacimos en períodos temporais moi diferentes. Ramón Martínez López, un moi destacado membro do Partido Galeguista, que finalmente ten que escapar tamén de Galicia polo acoso e o perigo de supervivencia física por parte dos golpistas de 1936. Ernesto Guerra da Cal, como dixen, é outro dos intelectuais moi destacados que tivo un papel senlleiro no lusitanismo estadounidense e que formou parte dese grupo de galegos que axudaron a configurar eso que eu chamei a prehistoria do galicianismo estadounidense. Ramón Martínez López, medievalista moi destacado da Universidade de Texas en Austin, como dixen tamén un persoeiro moi destacado do Partido Galeguista, foi tamén unha persoa que traballou arreo para
conseguir que a principal asociación de linguas dos Estados Unidos recoñecese a presenza do galego, non? E contanos nunha breve crónica que en 1940 se estableceu eso que chamaron Sección Autónoma de Lingua e Literatura de Galicia, Portugal e Brasil na Modern Language Association. Foi algo que logo non tivo continuidade, ou polo menos non tivo suficiente continuidade, pero desde logo é un antecedente moi importante de como os galegos que creemos que Galicia debe existir en calquera lugar do mundo e debe proxectarse con esa imaxe que decía Antonio do que é, do que é un pouco a súa esencia cultural, lingüística, etc., pues debe manterse neses territorios. Falamos brevemente do caso de Nova York, porque Nova York foi unha zona onde se instalaron moitos miles de galegos. Un deles foi meu avó Manuel Doval, que foi un deses moitos inmigrantes que poboaron a costa leste, esa Nuarca da que falaban os galegos como meu avó, que era Newark, que está no estado de Nova Jersey, que formaba parte desa área metropolitana de Nova York e Nova Jersey, onde aínda hoxe hai unha colonia galega importante, non? Entón, sabemos, por exemplo, pola documentación existente, que nos anos 20, antes de chegar á Gran Depresión, se creara un centro galego en Union Square, na illa de Manhattan, onde se xuntaban os galegos que, de alguma maneira, compartían a súa identidade nunha época na que as comunicacións con Galicia eran simbólicas, por decirlo de alguna maneira, onde había que viaxar en barco para pasar dun lado ao outro do océano. Ese centro desapareceu máis tarde. Como herdeiro do dito centro temos hoxe a Casa Galicia, que se conserva en Astoria, no barrio neoyorquino de Queens, e onde se seguen agrupando hoxe os galegos da zona de Nova York. Non é o único, porque existen, tanto en Nova York como en Nova Jersey, outros centros tamén destacados que eu, como moitos dos que visitamos Nova York, tivemos ocasión de coñecer. Como parte desa traxectoria, como digo, antiga da presenza dos galegos en Nova York, temos un fito destacado, que é a creación xa en período autonómico, da Galicia autonómica, da Cátedra de Estudos Galegos na City University of New York, onde baixo os auspicios de Emilio González López, en colaboración coa Xunta de Galicia da época dos anos 80, se establece esa Cátedra de Estudos Galegos, que segue sendo o principal centro de estudos galegos existente hoxe en día nos Estados Unidos. Entón, despois de chegarmos, como vemos, fixemos para, de alguna maneira, non estender excesivamente esta presentación, fixemos un salto no tempo entre o que poderon ser os anos 30, 40 e principios dos 50, en que se establecen moitos deses galegos, ou que, polo menos, se configuran alrededor de certos centros. Fixemos un salto entre esa época e a década de 1980, onde se produce o que eu teño chamado espectacularización dos estudos galegos en Norteamérica, no ámbito universitario. Entón, nesa época, na década de 1980, créase a Asociación de Estudos Galegos, que ten como obxectivo visibilizar, aglutinar persoas interesadas en temas de Galicia na Academia Norteamericana. Como resultado da actividade desa asociación, créase ou ten lugar ao primeiro Congreso de Estudos Galegos, que se celebra na Universidade de Maine, 1985, organizado pola profesora estadounidense Kathleen Marsh, con unha longa, dilatada dedicación a Galicia, a que debemos un especial respeto e aprezo polos seus
múltiples traballos e pola súa actividade incansante para promover Galicia no mundo académico, no mundo cultural, presenza no mundo da traducción, etc. Ben, esa foi o primeiro congreso da Asociación de Estudos Galegos, se chamada, en 1985. No ano 1988, é dicir, 3 anos máis tarde, ten lugar o segundo Congreso de Estudos Galegos que se celebra na Brown University, na Universidade de Brown, tamén da costa leste da man, baixo a coordinación de Antonio Carreño, non? Unha universidade de prestixio da costa leste que, de alguma maneira, continúa con ese labor de aglutinación das persoas interesadas en Galicia no mundo académico nos Estados Unidos. O terceiro deses congresos tería lugar na Universidade da Cidade de Nova York. Universidade da Cidade de Nova York, onde naquela altura, en 1991, destaca xa un crítico cultural e literario que tería un percorrido desafortunadamente interrompido por unha morte demasiado temperá, pero que aínda recordamos pola súa crítica cultural, pola súa contribución á literatura, á análise da literatura e da cultura galegas, que foi Xoán González Millán, aínda na nosa memoria. Ben, despois de 1991, os Congresos de Estudos Galegos dan paso á creación de algo dunha dimensión máis grande, que é a Asociación Internacional de Estudos Galegos. É dicir, foron eses congresos de estudos galegos celebrados nos Estados Unidos na segunda metade da década dos 80, principios dos 90, os que favoreceron que, na mediados dos 90, a Universidade de Oxford acolla o primeiro congreso da Asociación Internacional de Estudos Galegos. E a partir de aí comezou unha nova historia que deu lugar á agrupación dos que hoxe chamamos galicianistas arredor da Asociación Internacional, da IEGA, pero tamén supuxo a desaparición, digamos, dos intereses centrais de aglutinar o mundo académico estadounidense que pivota arredor de Galicia. Polo tanto, na vida todo ten unha parte positiva e unha parte negativa. Creo que a parte positiva compensa claramente, porque a Asociación Internacional tivo e ten aínda un papel moi destacado na promoción dos estudos galegos a nivel internacional. Pero a partir dese ano, 1991 ou 94, segundo o vexamos, teríamos que agardar 20 anos ata que algunhas persoas que traballamos en universidades americanas decidísemos recuperar esa tradición de Congreso de Estudos Galegos, que nos renomeamos como Simposio Norteamericano de Estudos Galegos. O primeiro deles celebrouse na Universidade de Wisconsin, Milwaukee, da que eu formo parte, en a que un grupo de persoas decidimos, digamos, recuperar ese papel destacado que pensamos que Galicia, a lingua galega, a cultura de Galicia, a literatura galega deben ter nun contexto internacional tamén nos Estados Unidos. Entón, como digo, 20 anos máis tarde, en Milwaukee, celebramos ese remapeo, chamámoslo Remapping Galician Studies in the United States, remapeando os estudos galegos nos Estados Unidos. E a partir de aí virían 2 congresos máis, que foron o da Universidade de Michigan en Ann Arbor, celebrado 2 anos máis tarde, en 2016, que incrementou a nómina de persoas participantes, que acabou de espectacularizar ese proceso, e que deu paso en 2018 á celebración do terceiro Simposio Norteamericano de Estudos Galegos, que se celebrou organizado por varias universidades de Denver en 2018. A partir de aí, todos sabemos o que pasou na historia máis recente. Tivemos unha terrible pandemia que provocou a suspensión ou cancelación de todos os eventos académicos, e que fixo que esta idea que tiñamos de que cada 2 anos nos xuntásemos os galicianistas, as persoas interesadas polos estudos galegos
nos Estados Unidos, pois quedou non desaparecida, senón conxelada esta idea ata que todos nos recuperemos da pandemia, e afortunadamente este ano 2023, no mes de outubro, vai se celebrar o cuarto simposio norteamericano de estudos galegos que vai ter lugar na Universidade de Texas Tech, en Lubbock, Texas. Entón, como poden apreciar, este interese por Galicia, por estudar os temas, os asuntos que teñen que ver con Galicia, coa lingua galega, coa literatura galega, pois continúa presente hoxe en día e vai ampliando esa, digamos, nómina de universidades que acollen eventos de estudos galegos e que visibilizan a presenza do que supoñemos académicamente aquí nos Estados Unidos. Pero, como decía, digamos que completando esta visión, o primeiro lugar onde se creou unha cátedra de estudos galegos foi na cidade de Nova York, 1988, verdade, na Universidade da cidade de Nova York, pero non foi o único, porque entre os anos 2000 e 2007 existiu un Center for Galician Studies, un centro de estudos galegos na Universidade de California, en Santa Bárbara. Esta iniciativa non naceu no Baleiro, porque os galegos dos que falei anteriormente, que se instalaron nos Estados Unidos en diferentes universidades, pois tamén migraron interiormente dentro dos Estados Unidos. Xosé Rubia Barcia, natural de Mugardos, como a min, como dixen antes, acabou na Universidade de California, en Los Ángeles, e ali tivo a oportunidade de seguir impulsando os estudos e as ideas relacionadas con Galicia e de, digamos, involucrar de algún modo a algunhas persoas que mesmo non sendo galegos acabaron realizando traballos relacionados con Galicia. Ese é o caso de Víctor Fuentes, que é un profesor catedrático madrileño, pero que foi discípulo de Rubia Barcia e que serviu, foi un dos elementos que axudaron unhas persoas, un dos profesores que axudaron a instalar ese centro de estudos galegos na Universidade de California en Santa Bárbara. Ali tamén participou Xoán González Millán impartindo seminarios, sempre coa súa bonomía e coa súa capacidade para involucrar outras persoas nese traballo. Ali tamén estaba Harvey Scharer, que é o autor do manuscrito Scharer, que pon en valor esa peza da literatura galega medieval. Deuse hoxe xubilado, pero unha persoa que estivo en activo nesa época e que foi a cabeza visible dese centro. Ao mesmo tempo, outros profesores, hoxe xa senior, como decimos nós, é dicir, xa non son mozos como eran hai varias décadas, como Silvia Bermúdez, que hoxe segue impartindo aulas de literatura galega, unha materia de literatura galega na Universidade de California en Santa Bárbara, o desaparecido Tim McGovern, que desgraciadamente non segue entre nós, pero que tamén contribuiu a expandir os estudos de xénero na Universidade de California a través do campus de Santa Bárbara, como digo. Sería desexable que esta iniciativa pudese ser recuperada nun futuro próximo, porque o papel de California, decía antes Antonio, foi históricamente importante, académicamente, que é o que a mí me ocupa aquí agora, foino e debería seguir sendo. Quizás Santa Bárbara podría seguir cumprindo ese papel nun futuro próximo. Outro evento importante para entender a dimensión que os estudos galegos teñen na actualidade nos Estados Unidos é a vinculación á Modern Language Association, a Asociación de Linguas Modernas, que é a asociación académica de linguas máis importante do mundo, esa asociación pola que pulou Ramón Martínez López, verdade, nos anos 30 e nos anos 40,
que el puxo unha pequena pica en Flandes no seu momento, pero que realmente se espectacularizou esa vinculación no traballo da década, realizado na década de 2010. En 2013, coordinado desde a nosa universidade, a Universidade de Wisconsin-Milwaukee, realizamos en colaboración con todas as universidades que quixeron e académicos e académicas que quixeron suscribir a nosa petición nos Estados Unidos e fora dos Estados Unidos, tamén nas Illas Británicas, tamén en Canadá, tamén en Australia, en Galicia, en España, en Portugal, etc. Latinoamérica tamén, contribuíron a que finalmente a Modern Language Association decidise crear unha sección galega, o que se acabou chamando Language, Literature and Culture Forum de Galicia. É interesante porque a nosa presenza na Modern Language Association é un debate do que poderíamos falar noutra ocasión, non se realizou de calquera maneira. Non quixemos ser unha sucursal de España ou de Portugal ou de ningunha outra entidade, mesmo ibérica, senón que quixemos que Galicia figurase con todos os honores que debe ter. É dicir, en Galicia figura hoxe na Modern Language Association alfabéticamente situada entre French, francés e German, alemán. No medio está Galicia, en galego. Ese foi o status que quixemos que tivese ao máximo nivel internacional a lingua, a cultura e a historia e a literatura de Galicia dentro da MLA. Ben, a partir do ano 2016 a presenza converteuse en habitual, eu formei parte dese grupo que implantou ese bo hábito de que todos os anos académicos relacionados coas linguas vexan que existe un interese explícito expreso por Galicia, polo que supón a súa lingua, a súa cultura, a súa literatura no mundo académico. E todos os anos, no congreso que se celebra en algún lugar do país, hai mostra da importancia que ten a nosa lingua, o noso país, tamén nos Estados Unidos. Ben, quería falar brevemente, porque sei que o tempo vai pasando rapidamente e esta charla daría para moitas outras charlas individuais, pero quixera destacar algúns poucos puntos que teñen que ver co estatus que o galego e Galicia deben ter a medio camiño, un pouco mencionaba o Antonio tamén na súa introdución, entre o español e o portugués, ou entre España e Portugal, ou entre o mundo hispánico e o mundo lusófono, como queiramos ver. Este debate, por suposto, ten moitas implicacións. Aquí só me vou referir a algúns pequenos aspectos. Por un lado, hai unha dúbida de onde vai figurar Galicia, cal vai ser o noso estatus, cal vai ser a nosa influencia como galegos no mundo. Decía unha campaña de normalización lingüística nos anos 80, decía, en galego estamos no mundo. E certamente é así, e que certamente queremos que sexa así, pero ás veces, na miña humilde opinión, creo que hai quen pensa que temos demasiada visibilidade, ou que podemos ter demasiada visibilidade. Entón, desde o punto de vista de Portugal, pode Galicia ser unha especie de cabalo de Troia para facer entrar España outra vez en Portugal? Unha pregunta ou unha reflexión que deixo aí e que non pretendo contestar. Por outra banda, España desconfía das sombras que Galicia e outras comunidades autónomas poden supoñerlle internacionalmente. É dicir, España necesita proxectar a España que funciona en castelán e, de alguna maneira, ensombrecer o que tamén é España, que somos as nacións ou os países que formamos España, pero que falamos unha lingua diferente, como é o caso de Galicia. Creo que esta é unha reflexión que tamén conviría facer nalgún momento.
Por outra parte, outra reflexión conectada con estas anteriores, acepta Portugal que Galicia estea presente na lusofonía en América, na lusofonía en xeral. Creo que vai haber representantes do mundo da lusofonía que van tamén formar parte deste evento. Gustaríame un pouco deixar aquí esta pregunta para que alguén se quera responda, non? Eu creo que sí, que a resposta é que Portugal debería integrar Galicia dentro do seu mundo, igual que España debería integrar o que supón Galicia, o que supón ter unha nación con unha lingua propia dentro da proxección internacional de España. Creo que é unha riqueza para España e unha riqueza para a lusofonía que Galicia estea presente. O que acontece é que o mundo da lusofonía é un mundo multidimensional, onde hai unha polaridade entre Portugal e Brasil moi grande, na que penso que quizáis Galicia podría mediar, dada a súa digamos, posición intermedia entre entre España e Portugal, entre a Península Ibérica e Latinoamérica, a nosa presenza como galegos tanto en América como na Península. Creo que podría ser un certo bálsamo que axudase a facer que esa sinerxia fose moito máis positiva. Polo tanto, Galicia temos que vela máis aló dunha anécdota, digámoslo así. Os estudos galegos trascenden os límites xeográficos de España, de Portugal. Os galegos tamén temos unha importancia na configuración da Argentina. Tamén contribuímos neste país, nos Estados Unidos. Temos unha presenza como tales, como galegos, nos Estados Unidos. Podemos servir como ponte entre o mundo lusófono e o mundo hispánico. E creo que a nosa intermediación pode ser moi decisiva, igual que en outros ámbitos. Non quero dicir que este sexa o único, ni moitísimo menos. Desde logo, mencionabas anteriormente, a nosa proxección recente no mundo económico, no mundo empresarial é crecente. Como galego que gusta de seguir as novidades que suceden en Galicia, pois recibo con satisfacción que a nosa potencia como xeradores de industria eólica vai a axudar a desenvolver iniciativas en California, na cidade de San Diego, por exemplo. É só un exemplo do que Galicia ten que dicir e ten que facer realmente tamén nos Estados Unidos, non? Moi ben, un pouco para seguir avanzando e xa tratar de chegar ao final desta presentación, quería falar de algunhas posibles iniciativas para avanzar aínda máis na proxección de Galicia no mundo académico dos Estados Unidos. Creo que, por un lado, sería importante que se creasen máis centros de estudos galegos con financiación autonómica da Xunta de Galicia, que nestes momentos só financia a Cátedra de Estudos Galegos da City University of New York, non? Que se recuperase o centro de Santa Bárbara, que se abrisen novos centros. Creo que sería algo importante nestes momentos para axudar a expandir esa marca Galicia que existe e que debe ser proxectada con máis fortaleza, non? Creo tamén que a lingua galega, e aí teñen os axentes académicos, tanto galegos como españois, como norteamericanos, como do mundo da lusofonía, que facer un esforzo para que a lingua galega estea máis presente nos programas de español e de portugués. Temos unha presenza, o realizado na última década foi moi importante, pero hai moitísimo traballo máis por facer. Entón, como digo, os estudos hispánicos e lusófonos deben ter máis en conta Galicia, porque pode ser unha nación xeográficamente dunha dimensión pequena, pero a súa importancia estratégica, a súa importancia histórica, a súa importancia sociocultural pode servir como un complemento e como unha mediación moi importante
no mundo académico, no mundo cultural e no mundo en xeral, non? Creo que tamén, e esta é unha reflexión na que me inclúo, creo que me inclúo porque formo parte do mundo académico, non porque sosteña eses puntos de vista, pero creo que os galegos debemos deixar a un lado as estrategias folclóricas e folclorizantes que, bueno, que pululan por Galicia, que pululan por América, deixar esa concepción neocolonial de Galicia como unha neocolonia e pasar a funcionar en clave de país, como Galicia realmente debe funcionar, como unha nación que forma parte de España, que se proxecta no mundo como tal, e iso ten implicacións a hora de defender a lingua galega como unha lingua en igualdade de condicións co castelán, co portugués, coas outras linguas ibéricas, pero onde promover Galicia é promover que en galego estamos no mundo, estamos tamén en América. Que se podería facer? Que iniciativas se poderían acometer desde o punto de vista, digamos, sociocultural? Bueno, aquí hai varias cuestións que son só pequenos puntos para ter en consideración, porque, como digo, cada unha destas reflexión exixiría un debate por separado, non? Por un lado, creo que as institucións españolas deben incorporar Galicia e o galego de facto na súa proxección cultural no exterior. Cando falaba antes das visións folclorizantes ou das visións neocoloniais, creo que isto afecta tamén a proxección que aínda limita a presenza do galego. Creo que o galego debe figurar con moita máis vitalidade en institucións como o Instituto Cervantes, onde a súa presenza segue sendo residual, ou no Instituto Camões. Ao mellor tamén debería o Instituto Camões, igual que o Cervantes, colaborar nesa proxección da lingua galega. A Xunta de Galicia debería traballar sobre a idea central dunha marca Galicia como institución política fundamental, como institución central neste debate. Creo que a proxección da marca Galicia debe facerse sen dúbidas e sen restriccións, non? A música galega, por exemplo, ten moito que decir en todo este debate cultural. A música galega que se pode proxectar no mundo e que pode compatibilizarse con outros debates e outras iniciativas que están tendo lugar nestes momentos. A música española non é a música flamenca. Isto é o que todavía se ve hoxe nos certames musicais que España promove en cidades como Chicago, por exemplo. Nós temos moito que conectar co que é a tradición da música celta, ou das músicas étnicas, por exemplo, que teñen unha vitalidade e unha fortaleza como tal aquí nos Estados Unidos. Os artistas galegos que comezaron a estar presentes, os músicos galegos que comezaron a estar presentes nos últimos anos, tiveron unha proxección moi importante, moi considerable. Estou pensando en bandas como Luarna Lubre, en músicos como Carlos Núñez, que cando chegaron aos Estados Unidos foron recibidos como os grandes músicos que son, os grandes representantes que son desa cultura galega. Unha maior proxección do cinema galego que ten oportunidades no panorama internacional da música independente en Norteamérica, por exemplo, os festivais de cinema que se celebran nos Estados Unidos e onde hai unha oportunidade infravalorada. Se cadra estiveron algunhas películas nosas presentes nalgúns lugares, pero, como decía antes, Estados Unidos non é só Nova York, ainda que ali tivésemos unha presenza importante. Creo que o cinema galego debería estar no International Film Festival da cidade de Milwaukee, onde está a miña universidade, por citar só unha das dúcias de festivais que existen neste país.
Creo tamén, e isto sería moi importante, estamos nun foro onde tamén hai unha presenza do mundo económico e empresarial, que o tecido empresarial galego e que opera desde Galicia se implicase no mecenazgo da cultura galega no exterior. Porque o mundo empresarial é igualmente importante que o mundo sociocultural, que o mundo político, calquera outra dimensión da sociedade para proxectar a lingua, a cultura, a historia e a literatura de Galicia aquí nos Estados Unidos. E con esta reflexión quixera pechar a miña intervención agradecendo a presenza ou a visualización desta presentación. Bueno, pues estou aberto a calquera comentario, calquera suxestión que poida haber sobre esta presentación. Moitas grazas.